Ola amigos e amigas, benvidos a este programa especial das Ondas do Miño, dedicado á primeira das festas populares de Curso. Unha festa terroríficamente divertida na que poñemos moito esforzo e ilusión. Benvidos ao Samhain, a festa máis terrífica do ano. O Samhain é un proxecto que realizamos no Círculo Loureiro Menor Xeiro dende fai uns anos, integrando o mellor do Halloween con o noso tradicional Samhain. O resultado é unha semana chea de actividades e traballos relacionados con este tema. Sen esquecer a tradicional decoración do cole, na que colaboran todos os mestres, mestras, alumnos e alumnas. ¡Que medo! Queredes saber máis? Pois imos a contactar en directo cos reporteiros da aula I9, que se topan cubrindo a nova. Ola rapaces, como vai todo por aí? Ola compañeiros e compañeiras das Ondas do Miño Teuros. Como ben dixeches, o Samhain é unha das festas máis importantes para o cole de Crecente. Unha festa que se xunta o tradicional e o moderno, a música, as artes plásticas, o medo e o humor. Este ano, como non podía ser menos, o cole vestixe de gala por ocasión, empregando os traballos que fomos creando ao longo da semana. Todos os alumnos e alumnas colaboraron na elaboración de diferentes murales, cartéis e debuxos que atonan as paredes do centro. A actividade central, como todos os anos, foi a exposición das cabazas, unha mostra da creatividade e esforzo dos nosos nenos e nenas. O tema desta edición foi o das artes plásticas, o que convertiu a Expo Cabaza 2017 nunha das máis coloridas que se lembran. Tivemos unha novidade moi agradable, pois visitamos as nosas compañeiras e veciñas das esclavas da Virxe Dolorosa. Estas rapazas son moi traballadoras, invitarnos a unha festa terrorífica, na que a atracción principal foi o túnel do medo. Bona pel de galiña.
persoal que traballa con elas conseguiron crear unha casa do terror tan realista que morrías con medo. Ademais, organizáronse diversas actividades, xogos e contacontos para os máis peques e para os que non lles vai o medo. No cole tamén tivemos o noso propio Festival do Terror, no que repasamos algúns traballos que preparamos esta semana. Ademais, non podían faltar os nenos e nenas de aula e nove, dirixidos polo profe de música. Xuntos interpretaron uns temas moi divertidos, que forman parte do repertorio folclórico galego. Continuamos con as cancións que xa son toda unha tradición no Ciclo Lindo e Manuel Sieiro. Con elas ponemos o punto final a unha festa que ano a ano vai collendo maior peso e importancia no noso calendario. Agardamos que vos gustara a reportaxe que preparamos aos reporteiros e reporteras da Aula 9 e devolvemos a conexión ao estudio de Lunes. Moi interesante reportaxe. Estes da Aula 9 cada vez corren no máis. Pois aquí remata este programa especial de As Ondas do Miño TV. O primeiro deste curso 2017-2018, pero non é o último. Só nos queda lembrarnos que todo o que estades a ver é creado no Centro Bilingüe Manuel Sieiro de Crecente. Nel participamos todos os alumnos e alumnas do cole. Baixo a coordinación do dinamizador da lingua galega e do profe de música. Agardamos que vos gustara. Vémonos no seguinte programa das Ondas do Miño TV. Até entón, portadas ben e sede felices.